caso, meu nome é Leticia, eu son parte do grupo da Asamblea Aberta de Coia, que fomos quen coordinamos un pouco esta actividade, que é un faladoiro onde hai colectivos e plataformas de diferentes partes do país. Estando aquí de Compostela a Plataforma de Galeras e a Plataforma en Defensa da Casa da Xuventude Nosa, da Coruña está El Viña Non Se Vende, logo hai tamén unha coordinación que a nivel estatal que se chama Baladre, e tamén participan as persoas da Asamblea Aberta de Coia. Fundamentalmente é un faladoiro para poñer en común e colectivizar as diferentes loitas que se van dando no país para defender o público común, o que é de todas, en defensa fundamentalmente de poderes especulativos, políticos ou urbanísticos. Hai diferentes casuísticas. Ver un pouco estrategias, ver que ferramentas e que posibilidades temos de poñer a vida e os dereitos sociais no centro destas loitas e, en definitiva, poñer en, bueno, crear esa rede, articular ou reconectar esa rede de resistencias. Tamén moi motivada nesta data porque o 17 de xaneiro un dos compañeros da Asamblea de Coia, froito desa resistencia na rotonda, cando foi o proceso de chantar na rotonda o barco Alfa Geme, foi denunciado por un policía local por agredilo, e ese xuicio xa ten data. Esa data é o 17 de xaneiro no penal número 2 de Vigo, e este tamén é un dos motivos importantes de por que estamos articulando estes faladoiros en diferentes territorios para co exemplo de Diego Lores, que é a persoa que vai a ter este xuízo, pois ver, non? Esa resposta política, social, colectiva e comunitaria que podemos dar ás persoas do común nestes sucesos, non? Que nos toca lidiar nas nosas vidas e nos lugares onde vivimos. Estamos no matadoiro por dúas cousas. Unha ten así como para min unha simboloxía importante, porque unha das plataformas que hoxe forma parte do faladoiro precisamente foi a que se articulou para que este espazo, este edificio non se derrubara, non? E, bueno, pois recuara esa decisión política. E para mí é, bueno, simbólico falar desto neste mesmo espazo. E por outra parte, porque entronca nesa maneira que vemos de facer as cousas, que é unha maneira colectiva, comunitaria, autoxestionada, onde, bueno, os coñecementos de todas valen, teñen que fluir, teñen que tecer redes e que sexan espazos de, bueno, de convivencia e de aprendizaxe e de disfrute tamén.